a todos. É o obxectivo hoxe desta comparecencia explicar os orzamentos previstos para 2009 por parte da Consellería de Innovación e Industria. E é obvio que o contorno económico no que nos movemos, tanto a nivel galego como internacional, merece unha análise tamén ao estar a atravesar unha situación adversa que marca as condicións, o escenario nas que o noso tecido industrial e empresarial desenvolva a súa actividade. En consecuencia, os nosos orzamentos para o próximo ano están concebidos para que Galiza aproveite o seu potencial de oportunidades e así superar esa crisis con máis forza e en mellor posición. Creemos que esas empresas e esta sociedade son capaces de enfrentarse ás dificultades aproveitando as oportunidades que aínda hai no actual contexto e que necesitan dun esforzo conxunto entre a administración pública e a iniciativa privada. Os sinais de que a crisis nos está afectando de forma importante son evidentes. A nosa industria está xa sofrendo o debilitamento do contexto no que desenvolve a súa actividade. Así, no primeiro semestre de 2008, o valor engadido xerado polas industrias galegas presentou un descenso fronte ao 2007 que, se ben foi só do menos 1,1%, é sintomático, pois é a primeira vez que ocorre en toda a legislatura. E o nivel de actividade desacelerouse até registrar no que levamos dano unha baixada do menos 3%. Se ben en ambos casos o deterioro foi moito máis contido en Galiza que no Estado. O efecto da menor actividade acabou reflectíndose tamén no emprego, de forma que a partir do verán a industria empezou a reducir emprego en relación ao 2007 cun descenso do menos 1,6%. Como no caso de outras variables tamén, temos ao noso favor que o deterioro en Galicia foi menor que no Estado. Como lóxica, consecuencia, a confianza redúcese, pero non é o sector industrial o único afectado. No comercio polo miúdo, as vendas primeiro estancaronse e agora redúcense, baixando en agosto un 2% en comparación co ano pasado, e no que vai de 2008 acumulan hasta agosto un descenso do 0,4%. O papel dinamizador da industria na economía compróbase ao ser o segundo sector en valor engadido de emprego e pola actividade que xera nos outros sectores económicos, polo que supón un factor básico no esforzo de superación da crise. De feito, en 2007, a industria galega xerou 9.470 millóns de euros de valor engadido bruto e empregou a perto de 215.000 persoas, presentando un peso total da economía maior que na da industria estatal. O seu dinamismo nos mercados exteriores levou a exportar 16.000 millóns de euros, sendo o segundo territorio do Estado máis exportador. Con todo, xa estamos a traballar desde o inicio da legislatura no fortalecemento do noso tecido empresarial, na construción e potenciación dunha base industrial sólida provista de factores de forza sobre os cales basear e superar as dificultades. Ao longo da actual legislatura, o esforzo conxunto de administracións, empresas e axentes implicados deu os seus froitos, de forma que desde 2005 a industria manufactureira aumentou o seu valor engadido bruto en máis do 9%, ben por enriba do incremento do 3,5% da industria estatal. En paralelo, o índice de produción industrial medrou en Galicia un 8,5% entre 2005 e 2008, 2 veces e media máis que no Estado. Este medre de actividade tivo o seu reflexo na creación de postos de traballo, que se materializou en 12.700 novos empregos, un crecemento do 7,7%, moi por enriba do 1% estatal. Centramos os esforzos desde a Consellería en conxugar o crecemento económico coa mellora cualitativa das capacidades das nosas empresas e dos nosos sectores. Quixemos encamiñar a nosa economía cara ás altas prestacións en innovación, desenvolvemento tecnolóxico e sociedade da información. Polo que se refire á sociedade da información, na actualidade a práctica totalidade, 98% das empresas galegas con máis de 9 traballadores dispón de ordenador, o 93% de internet e o 92% de correo electrónico. Na porcentaxe de empresas que usan para compras, Galicia xa supera o conxunto do Estado e no caso das vendas conseguimos equipararnos. Por outra parte, en canto aos cidadáns, os fogares con acceso a internet supuxeron o 40% do total, cun crecemento nos 3 últimos anos do 65%. En 2005 era o 24%. E os fogares con banda larga aumentaron un 125%, ata acadar a proporción de 1 cada 3.
quero suliñar, finalmente, o dato que no grupo de idade de 16 a 24 anos, os mozos e mozas galegos superan os seus coetanos do Estado en uso de ordenador e internet, así como en compras a través da rede. Os avances nos ámbitos da I+D e innovación empresarial foron tamén notables. Fíxose un gran esforzo orzamentario para conseguir unha maior implicación de toda a sociedade galega e, en especial, das empresas no reto da innovación. A capacidade de indución de investimento en I+D que se obtivo con estes fondos creceu de forma significativa, de xeito que con un crecemento do 112% dos nosos orzamentos entre 2005 e 2008 conseguiuse que o investimento mobilizado aumentara un 318%. Na potenciación do capital humano conseguimos implicar a 4.390 persoas en proxectos de I+D+I, das cales o 48% no sector empresarial. Importantes avances conseguíronse tamén para garantir ese suministro enerxético. Deuse un forte impulso ás fontes renovables de enerxía que acadaron o 60% da potencia eléctrica instalada, un 26% máis que na anterior legislatura. E, pola súa parte, desde 2004, incrementouse a rede de gas nun 66%, até chegar aos 2.886 kilómetros, e os clientes medraron un 34% hasta os 268.000, mentras a capacidade de regasificación galega creceu un 29% e case se triplicará nos vindeiros anos. Outros eixos fundamentales para a sustentabilidade enerxética e o aforro foron o Plan Renove, que conseguiu sustituir 135.000 electrodomésticos e un aforro equivalente ao consumo de perto de 20.000 familias. Por outra parte, o sector do comercio polo miúdo emprega nestes momentos a 113.000 traballadores, o que supón un 6% máis que en 2005. Porén, o pequeno comercio é unha das actividades que máis fragilidades estruturais presenta, polo que se fixo un especial esforzo de apoio para conseguir unha maior adaptación ás condicións actuais de consumo. Intensificouse, ademais, a cooperación entre comerciantes, contando na actualidade con 39 centros comerciais abertos, un 20% máis que en 2005, e que contan cunhas xerencias cada vez máis profesionalizadas. Pola súa banda, no momento actual, é o turismo un dos sectores máis afectados pola conxuntura negativa, pero a traxectoria dende o inicio da legislatura amosa que o número de viaxeiros que nos visitou medrou un 6% entre os que levamos de 2008 e o mesmo período de 2005. Intensificouse tamén a actividade do Instituto Galego de Consumo, como, por exemplo, quero destacar que o número de actuacións de inspección realizadas neste ano ata o mes de outubro supoñen un 130% máis que as levadas a cabo en todo 2005. Considero que era importante facer un análisis desta situación e dos logros acaídos, porque se ben cambia o entorno, cambia o escenario, o certo é que aqueles criterios, aqueles obxectivos que marcábamos ao inicio da legislatura siguen sendo perfectamente válidos. A internacionalización, a aposta por a I+D+I, o impulso á industria e a sociedade da información son elementos sustanciais á hora de desenvolver unha actuación industrial. A situación que vimos de describir a grandes trazos reflicte a evolución ao longo desta legislatura, polo tanto, da industria galega e os seus distintos sectores productivos. Ao tempo, algunhas variables indicadas permiten ver a influencia que as políticas postas en marcha desde a Consellería provocaron nos mesmos. En líneas xerais, a evolución positiva só se está a ver matizada nos últimos meses polas dificultades derivadas da crise e, en calquer caso, máis que cuestionar a estrategia deseñada ata agora, entendemos que o que procede é seguir aprofundando nesas políticas. A estrategia de potenciar os elementos máis dinámicos do ámbito da innovación, do coñecemento e do capital humano debe seguir a constituir o cerne da actuación desta Consellería. Procurar unha Galiza cementada na excelencia das súas empresas, con políticas que as apoien na búsqueda de novos mercados e na comercialización co exterior. En ese senso, o esforzo conxunto da Consellería coa sociedade galega, especialmente coas empresas e os emprendedores, resulta fundamental. Galicia debe ser quen de facer fronte á crise económica actual con solvencia. Como todos os procesos de crise, o actual é tamén un proceso de cambio. Un intre no que é posible cambiar de xeito máis decidido as nosas estruturas internas e as nosas relacións co noso contorno económico, aproveitando unha situación de menor afectación. Debemos ter a ambición de transformar a crise nunha oportunidade. Valoramos que pode salir desta crise reforzados en boa disposición de aproveitar as oportunidades que se nos presentan se actuamos conxuntamente.
Debemos, en definitiva, buscar a ocasión de mellorar a nosa posición relativa respecto de outros territorios e ser máis competitivos. Para todo eso, diseñamos os presentes orzamentos que imos a presentar neste Parlamento e que terán por obxectivos principales, por unha banda, profundizar nunhas políticas cuyos resultados se demostran acaídos e, por outra, superar esa crisis converténdoa en oportunidade para o país. Para consolidar as políticas fixadas estes anos, o orzamento da Consellería de Innovación e Industria do vindeiro 2009 vai contar cun volume de recursos de 383 millóns de euros. O aumento respecto ao ano pasado é do 3,7%, unha cifra importante dentro do contexto actual de contención imposta pola crise e, en calquer caso, próximo ao dobre do que teñen o conxunto dos departamentos da Xunta. Compróbase con isto que as políticas industriais forman parte esencial das prioridades do Goberno galego e seguen a permitir á Consellería de Innovación e Industria implementar e executar as nosas líneas de traballo. Como xa definimos en anteriores ocasións, os orzamentos perseguen lograr o desenvolvemento económico e social de Galiza, a súa competitividade e o seu progreso. A Consellería busca con este proxecto orzamentario consolidar en definitiva unha Galiza que encara a saída da crise fundamentada en 4 piares: a innovación e o coñecemento, a eficiencia e o desenvolvemento sustentable, a excelencia e o mercado global e o desenvolvemento equilibrado social territorialmente. Eses 4 grandes eixos conforman as nosas políticas industriais. Comenzarei pola descripción das partidas orzamentarias dos primeiros deles ao que chamamos o piar da innovación. A innovación, o coñecemento e as tecnoloxías de información e a comunicación son cruciais para os nosos plantexamentos e a eles destinaremos en 2008 167,4 millóns de euros, no fundamental para cumplir a programación dos senllos instrumentos como son o Plan INCITE, o Plan de I+D+I e o Plan Estratégico da Sociedade de Información. Logo dos 3 primeiros anos de funcionamento do Plan Galego de I+D+I, en que se desenvolveron os seus alicerces, en 2009 afróntase o remate da estrutura do plan para aproveitar todo o potencial do sistema galego de I+D+I. Os fondos propios en I+D+I medran casi un 6%, ata os 142 millóns de euros. Isto é 3 veces máis que a media do conxunto dos orzamentos da Xunta. Isto amosa que o coñecemento e a innovación son o motor do noso desenvolvemento e a aposta que por eles facemos claramente. O programa de recursos humanos segue a medrar un 9,5%, ao pasar dos 29,3 millóns de euros a 32,1, polo que continúa a ser un dos puntos centrais neste eixo de actuación. Esta cantidade sufragará os 500 contratos postos en marcha este ano, con contratacións fixas de investigadores e un nivel salarial digno que garanta a súa permanencia no sistema galego de innovación. No 2009 remata o despregue de todos os programas previstos no INCITE sobre recursos humanos, cumplíndose o 100% dos obxectivos iniciais e existindo unha nova convocatoria do Eloi Luis André, programa para consolidar con emprego estable os nosos tecnólogos. As unidades especializadas de I+D+I creadas no ano 2008 están en pleno funcionamento e dando resultados como o incremento do máis de 40% dos fondos en proxectos europeos e multiplicando por 3 o investimento captado en axudas estatais. No 2009 seguiremos intensificando esa labor, sendo o ano do despregue real das últimas 2 unidades creadas, o IMAN e o Capita. No proxecto de orzamentos a innovación empresarial é básica, o acadar 47 millóns de euros entre os programas de investigación industrial, de desenvolvemento tecnolóxico e innovación, proceso productivo e organización. Darán un pulo decisivo ao crecente achegamento da investigación aos procesos productivos e a participación das empresas nos investimentos de I+D+I. O capítulo, onde está recollido o Plan de Innovación Empresarial, acada nos orzamentos 93 millóns de euros, incluindo outras partidas que, como son os programas xerais ou sectoriais, os contratos programas dos centros tecnolóxicos ou as infraestructuras científicas singulares dentro do Estado. O desenvolvemento de solo tecnolóxico galego a través da rede de parques científicos tecnolóxicos Vigo, A Coruña, Santiago, Ourense e Lugo ten un investimento de 5,4 millóns de euros para esta rede estratégica de atracción de empresas de alta tecnoloxía. Polo que respecta ao Plan Estratégico Galego da Sociedade de Información, o instrumento do que nos dotamos para enmarcar toda a nosa actuación no eido das novas tecnoloxías, o vindeiro 2009 será o do grande salto nas infraestructuras de banda larga.
xa que, ademais das cantidades consignadas nestes orzamentos, 3 millóns de euros, incorporanse os fondos do préstamo do Ministerio de Industria, 90 millóns de euros. Continuaremos, ademais, o próximo ano apoiando a extensión de infraestructura de fibra óptica con 6 millóns de euros. Para desenvolver este plan existen partidas como as achegas ás empresas, autónomos e o fomento do sector TIC, 6,9 millóns de euros, as asociacións 3 millóns de euros, cun incremento que multiplica o destinado ao ano pasado. Tamén recollen os orzamentos o impulso das actividades da rede de dinamización e os seus centros de acceso á sociedade e información con máis de 2,1 millón de euros, un 100% máis que en 2008. Os convenios co CESGA e as universidades para o apoio ao Centro de Referencia e Servicios de Software Libre Mancomún e o desenvolvemento de aplicacións informáticas específicas para diferentes sectores de actuación de formación superan os 2 millóns de euros. E as achegas aos concellos para a introdución da cultura digital, 1,3 millóns de euros, son todas elas actuacións recollidas para un total do Plan Estratégico da Sociedade de Información de 25,5 millóns de euros. Serán 167 millóns de euros os cartos destinados a innovación, coñecemento e tecnoloxía, a aposta máis grande da nosa Consellería en 2008. Na práctica, preto da metade dos nosos orzamentos. Outro dos peares, outro dos eixos da actuación, correspóndese co pear do desenvolvemento sustentable. Con el queremos facer do aproveitamento integral da enerxía galega un dos alicerces do noso progreso e unha fonte de riqueza para o conxunto da sociedade galega. Serán 45,7 millóns de euros, un 2,3% máis que o presente ano, se temos en conta os capítulos 4, 6 e 7. Neste marco, as políticas de eficiencia enerxética renovables seguen a cobrar un especial protagonismo. Nos orzamentos para o 2009 recollese un aumento de perto do 3% no programa Eficiencia Enerxética e Enerxías Renovables, acadando os 11,3 millóns de euros. O INEGA contará ademais con 17 millóns de euros para acadar os obxectivos fixados no Plan Enerxético de Galicia e continuaremos co apoio ao Plan Renove de Electrodomésticos ou ao Plan de Vehículos Eficientes e a promoción de enerxías renovables, nomeadamente nos ámbitos doméstico e industrial, con especial atención ás caldeiras de biomasa, enerxía xeotérmica, instalación de solar térmica fotovoltaica e, polo tanto, unha aposta claramente definida. O apartado das infraestructuras enerxéticas ten especial interese desde o punto de vista da calidade de vida dos cidadáns e do desenvolvemento industrial. O orzamento proposto permite continuar desenvolvendo os diferentes plans nos ámbitos de electrificación e gasificación que abrangue a estrategia Energos. En concreto, o programa Infraestructuras Enerxéticas está orzamentado con casi 18 millóns de euros para colaborar cos concellos na millora das súas infraestructuras enerxéticas. A súa aplicación pasa de 1,1 millóns de euros en 2008 a casi 2 en 2009 ao desenvolver os plans de tarifa e calidade de suministración eléctrica por un importe ao redor dos 13 millóns de euros e seguir implantando os plans de gasificación con 1,4 millóns de euros, un aumento do 13,3%. Igualmente, para permitir o desenvolvemento con criterios de sustentabilidade do sector mineiro e afrontar a delicada situación actual, coa promoción en novos mercados e con novos produtos, haberá un orzamento de 10,1 millóns de euros, medrando o 13%. Os labores de inspección e de seguranza para prevenir a sinistralidade nas canteiras e minas, a recuperación das entulleiras forman parte das medidas contempladas. Por outra parte, unha parte importante destes fondos, 6,8 millóns de euros, serán para financiar os investimentos correspondentes ao Plan do Carbón 2006-2012, incluindo o funcionamento das oficinas de reactivación industrial das Pontes e Cerceda e convenios de infraestructuras. Por último, debemos salientar tamén as partidas referidas á seguridade industrial, que incluyen ordes para a modernización das instalacións de baixa tensión e para a renovación das caldeiras de gas. As actuacións en polígonos industriais en colaboración cos concellos ou coas asociacións de empresarios aparecen cun orzamento de 3,8 millóns de euros. En terceiro lugar, o pear da excelencia do mercado global. Contará en 2009 con 28 millóns de euros. Esta importante cantidade, que medra un 17%, pretende continuar e profundizar en diferentes liñas de actuación.
Por unha banda, a política de difundir a calidade acadada polas nosas empresas supón un investimento de 2,6 millóns de euros por medio de Galicia Calidade, 2,5 millóns de euros a través da Fundación e unha orden de certificacións. A competitividade e excelencia dos sectores productivos vai recibir 12 millóns de euros con importantes apoios aos sectores naval, textil, audiovisual, entre outros, e tamén achegas ás ordes de maquinaria para que as nosas PEMES se reforcen e modernicen de cara a sair do actual momento de crise económica. A internacionalización das empresas galega é unha estrategia fundamental, polo que llemos a dedicar o ano que ven máis de 6,7 millóns de euros, un 73% máis co ano pasado. Galicia, a través da excelencia das súas empresas e dun apoio forte á súa internacionalización, vai posicionarse de xeito competitivo no mercado global. En canto a nosa política de apoio a outras infraestructuras fundamentais para a cooperación empresarial, como son as plataformas tecnolóxicas en 2009, imos destinar 3,27 millóns de euros a consolidación, polo tanto, das 17 plataformas existentes e o desenvolvemento das respectivas liñas de investigación sectoriais. Hai que sumarlles tamén as novas que se crearán no ano vindeiro e que tamén terán o respaldo da Consellería. O cuarto e último eixo de actuación fai referencia ao desenvolvemento social e territorial equilibrado. Ademais da propia importancia en si mesma que presenta o comercio e o turismo galegos e o que os fai merecente dun especial tratamento, un novo factor nos fai dedicarlle esforzos suplementarios. Trátase desta crisis que afecta a renda disponible das familias que ten efectos na demanda de bens e servicios destes dous sectores. E por iso que vamos a dotar no orzamento de 2009 de 117,5 millóns de euros. Dentro deste apartado, o sector do comercio galego suma partidas por 40 millóns de euros, con un moderado incremento respecto a 2008 do 2%. Con elas queremos actuar redefinindo e reforzando o papel cohesionador do noso tecido comercial ao tempo que fomentamos a súa modernización, racionalización e capacidade de crear emprego dentro das medidas de actuación contra a actual crisis económica. Neste sentido, os capítulos que máis medran son os de contido inversor, os capítulos 6 e 7, cun 20% e un 12% respectivamente, co destino de incrementar as axudas a comerciantes e asociacións e efectuar investimentos directos que favorezcan os equipamentos. Como puntos fortes, salientamos o fomento do comercio rural, a ampliación da rede de comercio rural galego con incrementos do 21% e o 9% respectivamente. A vertebración do comercio urbano e equipamentos comerciais destinados aos concellos ten casi 10 millóns de euros, medrando un 23%. O apoio á competitividade das PEMES mediante a implantación de novas tecnoloxías, normas de calidade, aforro enerxético, información e outras, contará con 3 millóns de euros, o que supón un 13% máis co ano pasado. E o programa de cooperación empresarial, na mesma liña de loitar contra a crisis, ven tamén incrementados os seus recursos nun 11% ata cadar os 7,7 millóns de euros. Pola súa banda, a artesanía galega contará en 2009 con case 4 millóns de euros. Isto significa que terá maior recursos para a labor de promoción e divulgación, un 34% máis, coa novidade de organizar unha nova feira profesional de artesanía galega. No que se refire ao orzamento global en turismo para 2009, vai a medrar ata cadar os 78,4 millóns de euros. Contaremos con partidas para incidir na promoción exterior de Galicia, na desestacionalización da demanda e na mellora da nosa oferta de establecementos e na mellora de servicios complementarios. O orzamento achegado pola Consellería de Innovación e Industria Turgalicia medra un 8% en relación co ano 2008. Contará finalmente en 2009 con 26 millóns de euros, o que supón un incremento para mellorar no seu labor de promoción e de formación, este último desenvolvido esencialmente a través do Centro Superior de Hostelería de Galicia. Turgalicia fortalecerá a súa aposta por a comercialización de produtos turísticos galegos, servindo de instrumento de apoio ás empresas do sector nun momento de incertidume económica. O Xacobeo disporá pola súa parte de 26 millóns de euros, cantidade superior ao ano 2008, polo que se seguirá mellorando e ampliando a rede de albergues e, dado que o ano vindeiro, ano santo, se celebra no 2010, a Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo vai dedicar unha parte importante dos seus esforzos a recursos en promoción dos camiños e do Xacobeo en todos os continentes, tanto con achegas públicas como mobilizando as privadas. Para difundir a presencia do Xacobeo, continuaremos integrando o camiño nos foros e itinerarios internacionais existentes, manteránse o nivel de actividades e acometeránse infraestructuras e melloras do patrimonio no entorno dos camiños de Santiago.
Tense previsto finalizar os proxectos singulares iniciados no ano 2008, como a Casa Grande de Luxío e a Telleira de Boimorto, acometendo novos proxectos como a rehabilitación dun edificio do século XVII en Ribadeo para centro de acollida de peregrinos, ademais de seguir completando a rede de centros de interpretación de cada un dos camiños. Os investimentos reais acadan os 9,8 millóns de euros, aumentando un 4,3%. Deles, 4,6 millóns serán para a valorización dos recursos culturais e tamén para campañas de promoción de Galicia como destino turístico e o funcionamento de oficinas de información. Quero poñer tamén de manifesto outras liñas de actuación preferente que ten en materia de turismo a Consellería de Innovación e Industria. Aumentanse os fondos adicados ás corporacións locais para continuar cos plans de dinamización turística existentes, Ferrol, Pontevedra, Porto de Mouros, co novo PDT da área metropolitana da Coruña e máis o plan de competitividade de Vigo, así como novas entidades supralocais de xestión para a promoción turística, Arousa Norte, Costa da Morte, A Mariña, Ribeira Sacra e máis Ferrol, Eume, Ortegal. Para estes fins destinaránse máis de 3,1 millóns de euros. O turismo deixa de ser unha figura accesoria no balance económico para convertirse nun elemento de impulso á xeración de emprego e crecemento económico. Por iso, coa actual crise debemos traballar na consolidación dunha atractiva imaxe turística de Galicia no exterior e fomentar o desenvolvemento sostido da actividade do sector turístico. Nun marco de extrema competitividade con este orzamento, a Consellería elaborará un plan de acción para 2009 dentro do que se desenvolverán 350 accións de promoción distribuídas en máis de 80 programas co que se agarda atender as principais necesidades de promoción de turismo en Galicia. A xeito de resume, podemos concluir que os orzamentos teñen unha orientación básica, incidir nas liñas de actuación abertas ao longo das legislatura e que permitiron que a nosa industria se colocase aos niveis máis altos dos últimos tempos, e ser os máis válidos tamén para encarar a saída da crise en boa posición, facendo que os sectores productivos galegos sexan máis competitivos a nivel global e achegando con eso máis riqueza ao conxunto do país e máis benestar aos seus cidadáns. O volume de recursos que reflicten os orzamentos que veño de presentar supoñen o impulso acaído nestes momentos ao sector industrial, comercial e turístico galegos. Ademais, con eles conseguimos unha movilización eficiente de recursos privados existentes no país para poñelos conxuntamente ao servicio do progreso económico e do benestar dos galegos e das galegas. Moitas gracias, señor conselleiro.